pero, bueno, os veciños non van ser os que paguen os platos rotos desta falta de orzamento. Ahora ben, o ano que ven, o ano 2010, nos marcamos como meta e como reto que por primeira vez, insisto, en 30 anos FENE teña un orzamento aprobado a primeiros de ano, e aí nos vamos a poñer todo o noso empeño para que eso sexa así, e desde logo non vamos a ceder, nin vamos a deixar que se nos toree por ningún lado e que se nos dilate no tempo a aprobación do orzamento, porque eu creo que a oposición ten que estar para ser responsable, ten que estar para colaborar co goberno e, sobre todo, para facer ver que e para amosarlle aos veciños que as discrepancias políticas que podamos ter un e outros partidos as tenemos que dirimir e as tenemos que solucionar, pero tenemos que intentar chegar sempre a puntos de encontro e a puntos de entendemento polo ben dos veciños, e que non señan eles quenes paguen os platos rotos, digamos, dunha mala relación política entre os grupos municipais. Por eso, a nosa man vai estar absolutamente tendida, xa está, de feito, desde a semana pasada, cando falamos cos grupos políticos, para que xa a partir desta semana nos acheguen as súas propostas, tanto para as tasas e os impostos municipais do ano que ven, como para o novo orzamento do ano 2010, e vamos a facer, como fixemos este ano, o maior esforzo posible para todas as medidas que nos achegue tanto o Partido Popular como o BNG como Esquerda Unida, poder incorporarlas ao orzamento e poder chegar ao máximo consenso posible á hora de aprobar ese documento. Pero distraccións, xogos e vaciles de tempo, desde logo nos non os vamos a tolerar, porque non estamos no Concello para eso, estamos para gobernar e para darlle resposta aos problemas dos veciños. El BNG les había presentado un documento que contemplaba 8 puntos. ¿Qué pasó con ese documento? ¿Qué es lo que no se acata? A eso me refiero eu cando falo, por exemplo, de distraer e de, bueno, pois ahora che pido tal, logo che pido cual. Mira, o BNG presentou o ano pasado, eu creo que no mes de setembro, outubro aproximadamente, presentou no pleno, e formaba parte do goberno, presentou unha moción para que o orzamento estivese listo antes de final de ano. Bueno, era unha estrategia electoralista, a pesar de formar parte do goberno, pois intentaron pegarlle unha bofetada ao Partido Socialista, que era o seu socio de goberno con aquelo. A parte, eu creo que unha hipocresía importante, no sentido de que o BNG, que gobernou FENE 28 anos, 20 deles con maioría absoluta, polo tanto, podían facer o que quixeran porque ninguén da oposición lles podía entorpecer nada, nunca, neses 28 anos, nunca aprobaron un orzamento a primeiros de ano, nunca. Bueno, pois agora que eran segunda forza política e que formaban parte do goberno, presentaban unha moción incitando ao goberno a presentar ese orzamento a primeiros de ano. Eu lles dixen naquel pleno que o vía difícil, que a situación era que era, políticamente e económicamente, que iba a requerir dun esforzo de negociación moi amplio e que eu vía complicado que estivese a primeiros de ano feito ese borrador. Bueno, aínda así, BNG e PP aprobaron aquela moción, o PSOE, non me acordo mesmo se votamos a favor ou se nos abstivemos, pero recalcando isto que dicía eu agora, e cumplindo esa moción, eu, pois, a finais de outubro, a mediados de outubro, lle envío como alcalde unha carta a todos os concelleiros do goberno, aos do BNG tamén, que presentaran esa moción, pedíndolle que me pasasen as súas propostas para poder elaborar un borrador de orzamento. Bueno, o BNG estaba tan preocupado e tiña tanto interese en que o orzamento quedase aprobado en xaneiro que presentou as súas propostas en abril. Bueno, pois con esas propostas que o BNG presentou en abril, as do Partido Socialista estaban cumplindo a moción do BNG, non do Partido Socialista, estaban xa antes de que rematase o ano, as do BNG chegaron en abril. Con esas propostas que o BNG presentou en abril, nos puxemos a traballar en intervención, con todas as dificultades que sinalei xa hai tempo, pois de que estivemos con 3 personas diferentes que pasaron por intervención, houbo baixas constantemente na intervención municipal que dificultaron obviamente este traballo. No mes de xuño conseguimos estabilizar a intervención cunha interventora que nos veu temporalmente hasta que se incorporou agora en setembro a titular da plaza, e se conseguiu facer ese borrador de orzamentos. Se incluiu prácticamente todo aquelo que o BNG presentaba naquel documento do mes de abril. Lles presentamos o borrador a principios do mes de agosto, antes de que marcháramos de vacacións no mes de agosto, con esas propostas incluídas e cun desfase, obviamente, con máis gastos que ingresos, dicindo, bueno, pois, como están as vosas propostas incluídas, vamos a sentarnos e negociamos e pactamos onde recortamos cartos, porque evidentemente hai que recortar, que non dá para todo, non?
Bueno, temos un par de reunións, se lles presenta unha proposta perfectamente cadrada xa, porque o BNG tampouco nos indicaba onde había que recortar, e cando temos o borrador cuadrado e xa máis ou menos listo para poder ser aprobado e elevado á comisión, nos despachamos cun novo documento do BNG con 8 puntos que piden agora para incorporar a ese orzamento, non? Puntos, algúns deles, que pois realmente eran imposibles de cumprir, uns non e outros sí, non? Por exemplo, rematar a Casa de Cela do Parque Castelao. O BNG sabe perfectamente que a Casa de Cela está neste momento sendo froito dunha investigación xudicial e dun proceso xudicial, sabe perfectamente que nós como Concello nos interesamos para ver si era posible, en tanto en canto non estivese resolta esa investigación xudicial, poder rematar esa obra, e estamos á espera de saber si eso é posible, non? Pero eles saben que non é tan fácil como decidir queremos facer esta obra, non? Presentaban tamén outra serie de proxectos, outra serie de gastos para o Concello que sabían que son necesarios, evidentemente, e que o Partido Socialista os ve como tantos outros, pero que non collían no orzamento deste ano porque os ingresos previstos eran os que eran. Bueno, a iso me refiro eu cando falo de marear a perdiz e de darlle voltas e voltas e voltas e voltas para que ao final non haxa orzamento e lle podamos botar a culpa ao goberno de que non sabe xestionar e non sabe aprobar unha proposta de orzamento. O ano que ven, desde logo, nós non vamos a estar suxeitos a eso e vamos a facer todo o posible para que o orzamento saia adiante cos apoios que sean, pero que se poda polo menos aprobar e que os veciños podan ter un orzamento desde principios de ano. Más duras son las críticas del PP, que dicen que esto del borrador que presentó es más un gesto de cara a la galería que una base de diálogo real. Sí, bueno, tamén é raro. Eu dicía aí un momento que o BNG intentara xogar un pouco con nos ao despiste. O PP, a verdade, lle teño que agradecer que foi máis claro, porque directamente non presentou ninguna proposta para incorporar o orzamento, non? Nos sentamos con eles e nos dixeron, nos vamos votar en contra. Dixemos, fantástico, non? Eu creo que non nos deron casi nin tempo a explicarlles o que queríamos facer, non? Lles pedimos propostas, falta a primeira, ni unha proposta para incorporar a ese orzamento. Tampouco me sorprende o que o Partido Popular ven facendo en Fene, pois desde hai polo menos 6 anos que eu estou na corporación municipal e o seu modus operandi habitual, non? Eu espero e desexo de verdade, porque así yo transmitín aos dirixentes do Partido Popular de Fene, que isto poda cambiar, non? Que agora Fene ten un goberno minoría, que os do goberno, os que estamos no goberno, somos responsables, evidentemente, máis que ningún outros, de poder facer o traballo, de poder presentar unha proposta de orzamento, de poder,